non foi buscado, foi todo natural, sorpresa por tres. Sabes que non coñezo a nadie, a ninguén de cercanías que poida ter trillizos, que xusta nos podía tocarnos a lotería. Primeiro que eran dous. Vi outra ginecóloga, porque se xuntaron os tres ginecólogos, podo ver eu, e que de repente, non son tres. E o primeiro que lle dicen é non sigas buscando. Vamos a ser pais de trillizos. Na. No, non pode ser. O sea, a túa primeira resposta foi... No. Na. Imposible. Al principio tomámolo moi... moi mal. Xuntome con cinco e supoña cambiar todo. E ao final, veña. Dixen, veña, pa diarte todo. Non sei como foi, se lembras a cara dese médico. O único que me dixo foi, tranquila. Igual que saliches do dous, podes salir de cinco. Eles son Ana e Julio. Hai un tempo, o estaban escoitando, falamos con eles. Por qué? Porque eran unha tranquila familia de catro, eles dous, os seus dous nenos de 6 e 2 anos, e de súpeto, ela embarazada. Viñan tres, xa escoitaron. E como fan agora, como é a súa vida? Quixemos estar con eles e pescudar como se apaña esta familia de sete. Despois de traballar toda a noite, pois encárgome por horario, e pois encárgome de recollelos pola mañán e ir a buscarlos a mediodía, a todos. Un pouco difícil, pero bueno, fais. Que tranquilidade se respira agora do cole para casa, aquí con Julio e os seus fillos, porque creo que en canto entremos na súa casa, todo vai cambiar, non? Todo. Toca merenda e biberón. Eu son Ana, temos a Mauro Mayor, Gala a do medio e os trisemelgos, bueno, o pai, Julio. Temos a Raúl, Mael e o que está dormido de todo, Arón. Vos sodes un caso de cada 10.000 que conseguiu ter trisemelgos de xeito natural. Pero claro, iso foi un cambio na vida brutal, non? Brutal, pero en todos os sentidos. Psicológico, logístico, locura. Hubo xente que ata que din a luz non mo crían. Aquí nesta casa, como di a canción, un máis un son sete. Efectivamente. Necesito un almacén solo para as cousas dos trisemelgos. Aí arriba solo temos as partes dos pañais. Tachán! Cantos cueiros podedes usar ao día? Bueno, poden, pois non. Os trisemelgos, 20 sobre 23, 24 pañais o día, máis os 3, 4 que usa a maior diariamente. Estamos falando sobre 800 pañales ao mes. 800 cueiros ao mes, que iso se traduce tamén nos gastos, non? Potentes. Potentes. Mira, gusta o micro, dona Galega? Sí. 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 Hola. Hola. E agora quen recolle todos os xoguetes? Lo recoge a veces Gala, pero nunca lo recoge. Ai, mi madriña que se está liando nesta casa. Esta é a nosa habitación, bueno, é agora mesmo a nosa, compartida cos trisemelgos, porque de momento non podemos mandalo a outra habitación. Estresa moitísimo. Chega un momento que pensas no presente, pero tamén chegas a pensar no futuro e o que será. Non sabes onde meter. A día de hoxe hai momentos que non dou crédito que teño 5 fillos. Mentre están esos 3 nenos dormindo, teño que facer a comida, facer as camas, limpiar a casa, poñerme con lavadoras, plancha, é inviable. O sea, no momento que nos metemos na cama, é paz total. E xa todo isto que estamos vivindo unha odisea, imagínate agora ir ao coche para marchar. Pois imagínate, isto parece que nos vamos de vacacións para media hora. Fan falta máis nenos, sí. Moitos máis nenos que hai que pagar as nosas pensións.